Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Treinca. Hoxe parece como se a impresionante natureza do noso macizo estivera aínda máis fermosa do que xa é, pois toca a quenda diste espazo da madrugada a unha muller polifacética que domina a lingua, ponlle música coa súa voz a palabra. Pero Adela Figueroa Panís é tamén unha loitadora pola protección do medio natural. De feito, é unha ecoloxista que traballa activamente pola protección do ecosistema, con brillantez, como demostra o texto aleccionador que regálanos no número 17 da nosa revista Nós, a xente do redor. Polo que vos lerei o primeiro parágrafo para que vos, coa nosa revista nas mans, o disfrutedes ata o final. Aldemir é a ILP de Protexao do Bosque Autóctono da Galiza. No ano de Carballo Calero, Letras Galega 2020, abrigadas da chuvia polos soportais do Concello, dúas mulleres pedían asinaturas á xente que pasaba. Facían parte do voluntariado de ecoloxistas na procura dunha lei que valese para protexer os bosques da Galiza, evitando a desforestación e a monocultura de eucaliptos que está a ser masiva por toda Galiza. Isto põe en perigo os nosos solos, pois esta práctica forestal de xeito máxico empobréceos e perden a súa fertilidade. Aínda os incendios forestais favorecidos pola fácil lignixao destas árbores resultan imposíveis de apagar, dada a monótona extensión de hectáreas e máis hectáreas desta planta, considerada invasora, máis que na Galiza nao se lle quer dar este estatus. A iniciativa legislativa popular ILP visaba facer pasar no Parlamento da Galiza unha lei de protexao do bosque galego, favorecendo as masas forestais autóctonas, a biodiversidade e incrementar a riqueza forestal do país, mellorando a fertilidade dos solos e os ecosistemas. Moitas grazas, Adela.